Saltos dende alturas tremendas que poñen a pel de galiña. Os adolescentes tíranse á auga sen ser conscientes de que a aventura pode converterse en traxedia. Xa pasou en Catoira e en Pontevedra, e pode volver a acontecer. Caída mortal. Hoxe, no termómetro. 12:09 minutos. Bueno, pois aínda que pareza evidente que é unha moda perigosa, é unha mala idea, é un clásico que se repite cada verán aquí en Galicia, que fai uns días estivo a piques de ter fatídicas consecuencias para un rapaz. Unha imaxe que arrepía o corpo, a deste mozo guindándose dende a ponte romana de Ourense a metros de altitude. Estes saltos á auga dende grandes alturas son moi populares entre a mocidade, pero poden acabar en traxedia. Aconteceu en Soutomaior, onde un mozo de 20 anos se tirou dende a ponte medieval ao río Verdugo. Pasaron horas ata que un dron submarino da Garda Civil atopou finalmente o seu corpo. E o pasado 17 de xullo, un rapaz de 14 anos perdeu a vida na lagoa de Pedras Miúdas de Catoira cando saltou dende unha grande altura. Nin sequera este accidente mortal impediu que outros mozos seguisen tirándose despois. No es una falta de respeto, yo no lo veo así, pero sí que entiendo que es algo que fue muy cercano, que es algo de hace muy poco tiempo, y entiendo que haya el ambiente que esté un poco cargado por culpa de esto, pero es que es lo que hacemos y no vamos a dejar de hacerlo. Tampouco acabou ben outro salto na Ponte das Palabras, en Pontevedra. A semana pasada, un mozo de 17 anos lanzouse desde ali e quedou en coma. Son imaxes que se repiten por todo o país. O último suceso tivo lugar no Porto de Malpica, un sitio moi popular no que saltan os rapaces da zona. Un neno alemán de 10 anos caeu a mar coa marea baixa e sufriu un forte golpe. Tivo que ser rescatado inconsciente e mentres lle sangraba a cabeza. Os riscos dos saltos son múltiples, dende entrar mal na auga até recibir un golpe contra as pedras ou o fondo. E Galicia está repleta de lugares tentadores para tirarse á auga que esconden trampas mortais. Pois lugares como ese no que te atopas, Belén, ese ponte de Baristo en Esteiro, Muros, non? Sí, Rocío, así é, aí a tedes nas vosas pantallas esa ponte de Baristo. Eu estou aquí pois con dúas veciñas que viven xusto en fronte desa ponte, entón que todos os veráns, todos os anos, pois ven esa típica imaxe moi perigosa da rapazada lanzándose abaixo. Lidia, é unha imaxe que estamos cansos de ver todos os veráns, non? Contame. Sí, pois nada, veñen os rapaces á playa, que é normal, que veñan de aquí, máis os de arredor, nada, pois tíranse da ponte, a pesar de que xa houve unha sinal de prohibición, non dura, ou poñen alguén aí vixiando, ou é imposible tamén, os rapaces tíranse dos sitios que toda a vida nos tiramos daqui, do muelle, pero bueno, a ponte é máis alta, e a marea, as corrientes suben e baixan con rapidez, e bueno, a veces non é tan seguro como pensamos, entón o desconocemento, pois non conocen tamén onde se tiran e pode ser peligroso, xa houve algún percance, bueno. Claro, falamos desas correntes moi importante, verdad, Lidia? Nun momento podese tirar un rapaz e estar ok a cousa, dentro de que é perigoso. En 15 minutos cambiar, claro. En 15 minutos cambiar, é unha altura dun 6 metros máis ou menos, está a marea chea, que claro, o golpe pode ser grande. Vemos ademais aí que no pilar da ponte que hai unha pesa de pedra que tamén é perigoso, se non ves. Bueno, non se tiran tan, ao mellor, tan cerca, pero bueno, eso, o problema é que a altura xa vedes que é bastante, se está a marea baixa, poden chegar a tocar cas pernas, claro. Moi ben, Lidia. Rosa, vostede tamén vive aquí ben pretiño, falábamos de que o ano accidente hubo xa, o ano pasado hubo sustos, unha rapaza tamén tirouse da ponte, contame iso, vostede estaba aquí, como foi ese momento? Si, tirouse, non veu que viña un barco e caeu unha dentro do barco e outro polo lado do barco. Lastimáronse, pero quedaron ben, non pasou nada. Pero iso é todo un descuido que teñen que non miran, se ven ninguén a xuventud. Contábame Lidia que desde aquí, desde o muelle, antes pois toda a vida, non, os veciños de aquí se tiraban, pero ahora ao haber unha ponte siguen se tirando, pero hai máis distancia, non, Rosa? Si, tíranse todos, tíranse daqui do muelle, tíranse dali do Petril, tíranse da ponte. Os rapaces queren divertirse, e eles pasan o bomba. O que pasa que hai que ter cuidado. Hai que ter moito sentidiño. Hai que saber como se tiran, non? E se veñen barcos non hai que tirarse. Claro, pero todos fomos rapaces, jiji jaja, o alboroto, son cousas que... A revolución, sí, é verdad. Mire, esta ponte
douvos moito a vida sempre, verdade? Porque sí, antes... Sí, aí está, a ponte esta é moi servicial. Únenos a un pueblo co outro a parte do Maio, ca parte de Creo. Por aquí pola ponte pasa ao súper, ao médico, a banco, a todo. Moi ben, Rosa, Lidia, É moi servicial. unha ponte moi servicial, moi perigosa por eses saltos que acostuma facer pois esa rapazada, e bueno, xa oídes, un salto que pode costar unha vida. Rosa, Lidia, moitas grazas por atendernos. Efectivamente, Belén, porque son como uns segundos, non, de diversión, María, que che poden costar un disgusto pois para toda a túa vida, que che pode cambiar a vida nun instante. Bueno, Lía, antes de completar esta información, que en España rexístranse cerca de 1 milleiro de lesións medulares cada ano. E dese milleiro, un 11-12% son precisamente por este tipo de prácticas. Non é un porcentaxe menor ou residual. A min gustaríame dicir algo. Hai algúns que son menores de idade. Iso depende dos seus pais. Os que son maiores de idade e tiran, teñen toda a información. E penso que neste caso o tema das redes sociais, o altavoz que prestan para facer ese salto, non? Que sexa coñecido, que te vexan, que te aplaudan, ese recoñecemento social, está amplificando todavía máis esas irresponsabilidades. E logo, Manela, non percepción do risco, non? É dicir, porque hai, por exemplo, os veciños da zona, non? Que en moitos destes sitios dicen, eu non me tiraría aquí nin tolo, porque non se sabe que hai no fondo, non? Como pasaba aí en Muros, que saben que hai uns bloques de hormigón, pero claro, cando está marea alta non se ven. Claro, pero hainos. Eles non teñen a conciencia do riesgo. Ahora, o que non vexo, por exemplo, en todos os muelles, en todos os portos de Galicia, te esa señal de prohibirte tirar e bañarte. Eu aí sí que os municipales que fagan unha ponte onde hai pouca xente, pouco tránsito, que nos vexan, pero nos portos os talos vendo, eu vexo ali en Perves, que teñen o cartel ben posto, que non arrancaron, e non se acerca nadie. Ali se están tirando con marea baixa e con marea alta. Pero, Manela, aquí se aprendemos no termómetro, e lembro o caso de Catoira, que estivemos días dándolle voltas a esa sinal que tiña colocado aí o Concello claramente, non lanzarse, non bañarse, e que a xente pasaba de todos, o sea, Antón. Pero é que isto é unha tradición, pero nos ríos buscábanse os árbores e as tirolinas, entonces, para tirarse tamén, é dicir, tirarse é unha tradición, polo menos... A extinguir, non? Bueno, non sei se extinguir, pero sí que é unha tradición... De feito, si vedes, os comentarios das señoras non cuestionaban, tiñan que divertirse, é dicir, cuestionaban que cando pasaba o barco non se tirara... Pero que a min o que me dá sensación é que non sei se estades de acordo, que basta que haxe un cartel que poña non lanzarse para que haya xente que se un aliciente para facelo. Sí, eso é un pouco o que dicía María, é un pouco o recoñecemento, o efecto chamada do que falábamos no salto de Catoira, que despois dese rapaz que era profesional, recordemos que ese rapaz que se tirou, aínda que pro meu gusto totalmente fora de lugar, fixo despois de que falecera o rapaz de 14 anos, é un efecto chamada, e o problema é que está normalizado. Agora falábamos de que, claro que os rapaces queren o pasar ben, hai que ter cuidado, non hai que ter cuidado, non hai que lanzarse directo, non hai que facer. Risco cero, non te tiras. É que risco cero, que o problema é que non sabes cal é a profundidade, non sabes como vas caer, non sabes, eso é cemento, o sea, esa caída na auga é como impactar contra o cemento. Entón hai que erradicalo, é verdade, sempre pasou, sempre o fixeron, os rapaces queren divertirse, pero hai moitas... Sí, pero agora temos unha información, unha información maior que antigamente. Antigamente quizáis non se sabía como os efectos do tabaco. O mellor é non facelo. Bueno, 12-17 minutos, avanzamos, xa saben que o mercado inmobiliario cada vez está máis complicado e abundan prácticas novas, prácticas de toda a vida que se extenden. Por exemplo, o de mercar un piso con inquilino dentro. Que eu sei, quisemos por a lupa nesta práctica porque entendo que habrá pros e contras, Óscar. Hai moitos, hoxe puxen o bigote de investigador, amigos, porque estiven vendo aquí un pouquiño, pois esos pros e contras dunha nova moda